Benvidos a Todo Mal, o programa que empeza cansado nada máis empezar. Ai, que rima máis bonita fixen. Cabeceira. Todo mal, vai a vida polo carallo arriba. Vou a escoitar a dous subnormais falar de paridas. Todo mal, non para de chover en Galicia. Todo mal, quero me matar. Todo mal. Espera, que teño que poñer as gafas máis a visera, porque... Biches que cabeceira máis bonita fixen para o programa este ano. Unha cabeceira espectacular. Fixen unha cabeceira para o programa, fixen aí unha mezcla. Biza Carla me llaman agora. Na chamanche bizarrata. É verdade. Porque eres mitad biza, mitad rata. Soy bizarrat. É que hai que facer agora? Teño que buscar unha divorciada para facer unha canción con ela. Ah, Quen pode estar divorciada? imos preguntar pola aldea, se queres. É que famosas divorciadas en Galicia hai algunha? En Galicia non sei, en España non hai outra cousa. Que se poida dicir, ao mellor non. Divorciada. Eu conozco unhas cuantas que o seu home parece que están divorciadas. Elas non sei se o saben. Bueno, pois eso, bizarrat. Buah. É que mola. Agora mesmo, se eu tuvera un coche, daríache €1 para que aparcares. Vale, pois, que tal? Como foi a semana? A semana foi un espectáculo de semana. Sí? Queres highlights ou vamos a punto? Punto a punto, non? Highlights da miña semana? Sí, Un po top. sí. Comitei no traballo. Pensei que non querías contalo. Eu teño unha foto de minutos antes ou despois, non sei. No, aí se estaba ben, aí se vomitara. Ai, xa estabas ben. Aí Bueno, xa pois era un despois cambio. poñemos a foto de que xa estaba ben. Imagínate como sería antes. Foron momentos trágicos. Foron momentos super trágicos. Porque pasou unha cousa, que fomos a comida de empresa. No, era unha reunión de traballo que acabou con albariño e cócteles. Bueno, pues era unha reunión de empresa. A min dixeronme, vamos ter unha reunión de traballo. E de Hostia, pois eu non me enterei. Eu reuníme con outra xente. Reuníme con Alvariño, con Mezcal. Mezcal, Quen bebe mezcal? Pois os mexicanos, muchísimo. Mexicanos? É mexicano o mezcal? Sí, non? Ai, non sei, eres ti que bebestes. Se non sabes a procedencia. Pois a mí sonaba ben. Eu non bebo nada de alcohol que non sepa de onde ven. Sin embargo, cos homes non tes ese criterio. No, pídolle o pasaporte, non te jodas. Pois o que pasou, non sei que vou contar. Que jomitaches no traballo. Pois o que pasou foi que marchamos, nós salimos ás 3. Marchamos para a comida a 1:30. Entonces, que pasa? De 1:30 a 3 estabanme pagando por beber alcohol. Non é que fora o alcohol gratis, é que me pagaban. Era o meu traballo beber alcohol. E eu son moi traballador. Entonces, collín e... Escoite, por eso ahora traes un vaso de como se chama? De Mezcal. de cantina, quería dicir, pero como en cada sitio de Galicia se di dunha forma. Porque ti o que querías decir é vaso de tubo, pero Vaso de tubo. non conoces a terminología. Claro, no, porque a mí gustame o vaso de bola, de balón, digo. Copa de balón. Copa de balón. Perdón, non teño vocabulario. De vocabulario. Eu dixo gin tonic, que xa mo poño. Vale. Non che interesa o recipiente. No, en principio. Interesa o contenido, non o contenedor. Como a alma das persoas. Sí, a alma. Vas contar algo máis de que jomitaches no traballo? Que fixe unha cousa que nunca jamás ten que facer un traballador. Hostia, me xaches na piscina, tío. No, eu nunca me xo na piscina. Seguro? Eu na piscina son os sólidos. É que eu non me xo na piscina porque me parece... O sea, porque me meteron un medo con que se poñía de colores, que lle botaban un líquido. Non che contaron a ti a historia de pequena? Que se me xaban nas piscinas tiña un químico que poñíase dun color. E era como, ai, e vivín con ese medo hasta os 25 anos. A partir dos 25 empecé a mexar sin... Si por mexar na piscina se puxera auga de colores, o outro día na comida, aquela piscina parecía a bandeira durgués. LGTBIQ+. Bueno, eu chamo a durgués, porque é como eu chamo a miña nai, a bandeira durgués. A bandeira durgués, que é como se houbera un país de gays. Sabes? Sí. Hai un país de a bandeira durgués, que teñen a súa bandeira, o seu himno, probablemente de Mónica Naranjo. Terán o seu pasaporte, un carné de socio de... Do Deportivo, no. Habrá
Habrá unha peña gay deportivista. Deberíamos fundala. Bueno. Iba a contar que fixe unha cousa terrorífica que nunca podéis facer, chavales, nunca fagades isto. Casi se meten nunha sauna cun compañeiro de traballo. Eso non era o que quería contar. Non? Quero dicir, non sei, dounos permiso para contalo. Foi casi, porque eu empuxaba e ele escapou. Se non digo así. No, o que fixen terrorífico foi... Non podes facer nunca, jamás. Nunha comida de empresa. Vas dar un consello para comidas de empresa. No, casi vital. Vital. Ganei algo ao meu jefe. Pero vas a contalo en todos os lados aos que vayas. Sí. Vaya, vamos a facer un disclaimer, vale? Porque é que estás moi orgulloso desto. Estou super orgulloso. Entón, vamos a facer unha sección de... non sei... Temos que empezar a quedar antes para poñer, vale, para pensar o que imos contar e despois decímolo. Quería dicir unha sección de cousas que fixestes, porque claro, nunca faz nada, entón con que fajas unha cousa xa... Esta sección vai ser... Las marquinadas. Las telejaitadas. No, vai ser... Consellos para personas diversofuncionales. Que son os que traballan no diverso. No restaurante do Home da Pedroche. Sí, é verdade, é confuso. Diverso. Pois entonces, consejos para subnormales. Ai, vale, bien. Pois como eu que son subnormal, pois dar un collón. Pasou o seguinte, vamos a... A recrealo. No. Porque senón teño que espir. Sí que é verdade que había pouca roupa. Vamos a... Joder, como si cando se cambian os nombres para que non sea real. Vale. Cambiar os nombres. Pois estaba Amancio Ortega. E Amancio Ortega empezou a dicir: "Vin na miña empresa..." Pero escoita, cando se lle cambian os nombres, que? Tens que poñer un nombre en plan Paco ou Alfredo, sabes? Non podes poñer o nombre de outra persona que existe. Por qué? Porque senón parece que é esa persona, que parece que quedache como Amancio Ortega. Que me Ortega. gusta tamén a de Amancio Ortega. Así, eso é moito bonito. Vale, para non dicir o nombre do jefe de Marcos, vamos a dicir outro nombre. Amancio Ortega. Amancio Ortega. Que non é o seu jefe Amancio Ortega, pero vamos a chamar Amancio Ortega. Por ahora. Porque pronto necesitará unha latina que o cuide. E eu son latina e cuido personas. Entonces, estaba Amancio Ortega. E Amancio Ortega empezou a dicir: "Eu fui un campeón infantil de waterpolo." E eu digo: Pero, escoita, non tens por que cambiar o deporte. Sí, que se as pistas o poden ir a mirar. Non era o waterpolo tampouco. Bueno. Pero o deporte podelo dicir, joder. No. Isto é unha... O sea, está inventando toda a historia, porque nin é nin a persona, nin o que pasou, non ten sentido a anécdota. Vale, perdón, bueno. Pois estaba Amancio Ortega dicindo: "Eu fui un campeón de facerlle amor a chavadas." Vale, era ping-pong, pero hubiera sido moita mellor historia con chavadas. Sí. Eso explico que non hubiera chavadas que estábamos xogando ao ping-pong. Bueno. Entonces, yo fui un campeón de ping-pong, Amancio Ortega. E empezou Amancio Ortega. E empezou a ordenizar aos deberes, a todos. Le ganoulle a todos. E eu estaba mirando e estaba dicindo: Amancio... Bueno, ganoulle a todos, menos a Beyoncé. Que son eu, porque me apetece ser Beyoncé. Que non che ganou. Pero porque boteime fora do partido. Moi boa estrategia. Iba eu ganando e dixen: aquí paro, aquí me planto. Si, esa é moi boa idea. Ainda que fora a un punto. Esa é a forma na que vou ganando cousas na vida. Van a facer o Manchester United na próxima final da Champions. Se pon un 0 vai dicir: "Nós casi marchamos." Que me estás me chamando aí? Dátemos un momento aí. Bueno, que? Ping-pong. Ping-pong. E eu via o tipo e eu fixe unha cosa que está feo de dicirlle: "Amancio." E ele: "Que non me gana nadie." Que non me gana nadie. E eu non dixen que quería xogar, pero toquei tantos huevos que o tipo dixeme: "Ponte aí, me cago en Dios." E ganei. Xogando espectacular. Ali estaba Beyoncé. E sí, é verdad. É verdad, Amancio Ortega, Beyoncé. E Telejaita. No, había que cambiarlo tamén. Non, vale. Pois Piqué. Piqué. Tócache ser Piqué. Nunca xe Piqué. Tócache ser Piqué. Cuidado, era Piqué e Amancio Ortega. Ten que ser unha persona super poderosa. Jaimito Borromeu segue vivo.
Ahora tens que facer como hai un meme moi, bueno, un vídeo moi viral, non sei quen era, de Telecinco, que estaba dicindo, y no voy a decir el nombre, pero gracias, Rosa. Non vou manter no anonimato porque Ninguén sabe onde traballas, claro. semejante paliza que foi. Eu, que pudo ser? É que pode abrir o telexornal mañán perfectamente con esta historia. Sí, Janella Mancio Ortega, Sí. ping-pong. Recordade, Amancio Ortega non é Amancio Ortega. No, claro, É o seu jefe. Amancio Ortega. O... Si o meu jefe é Amancio Ortega, ti eres Beyoncé. Entonces sí, é Amancio Ortega. Entonces, acá andamos. Nada, a esta historia seguramente hai que cortala porque non pega nada e non fai gracia. A min gústame. A mí gustaba me contar que ganei ao meu jefe. Este foi o resumen da miña semana. Humillei ao meu jefe, probablemente me cueste o puesto, e depois vomitei na oficina, algo que tamén me debería costar o puesto. No, porque aos traballos podes ir borracho. Entón, se podes ir borracho e se non é motivo de despido, Eso. podes ir de resaca moito máis, porque é moito... Sí, é verdad. No. Iso recordade, podedes ir Sí. borrachos a traballar, non é motivo de despido, sempre e cando cumplades que as vosas funcións igual. Que se sodes os putos inútiles non se vai notar. Claro, Por eso hai que ser un puto inútil. para despois poder ir borracho a traballar. Ai, Mira tá. aquí como Matamoros. Vale, pois agora... a miña semana, fui a Guadalupe. Por que non contas que tamén tu eches nesa cena? Pero que estuvo Beyoncé, non estuve eu. É verdad, que tiene mulleres. É verdad. Non sei, algo que contar do que fixo Beyoncé. Mejor non. Pois eu fun a Guadalupe. Que pena que non fora Beyoncé. Verdad? Foi Carla Núñez e tomou 3 chupitos de tequila. Pero por culpa de Eva Iglesias. Todo hai que dicirlo. Da? Eu che dicía, joder, 3 chupitos de tequila, para unha persona de Sálvame ao almorzo. Non. Xa se lle metes cocaína, xa é cena. Poche facer unha pregunta xa a nivel personal. Sí. Fai como 3 meses que acabou o Sálvame. En 6 meses, cando a xente xa non o teña de referencia, como vas facer chistes ti? Jo, pero que para mí, a mí gustame ver, quero dicir, acabou o Sálvame, pero eu sigo vendo memes en internet e para mí sigue super vivo. Sigue vivo en tu corazón. Sigue vivo, que sei, é como, que sei, os tonechos. O deportivo. Sí. Pois eso. Temos que contar unha cousa. Dale. Que había unha despedida de solteiro. Hostia, este é bueno. Este é buenísimo. Había unha despedida de solteiro. Entón, pidíronos que lle mandáramos un saludo, verdad? Acórdese? Mira, non é que me acorde, É que fixen unha nota no móvil Correctamente, fixo unha nota no móvil. con nombre e apellidos, porque eu estaba moi preocupado en saber os apellidos do rapaz. Sí, Non me digas por qué. Polo que sea, en plan, vale, mandamos un saludo ao novio de despedida de solteiro, pero como se chama? E apellidos, pero que máis dá os apellidos? Eu quería saber os apellidos. Bueno, pois eu queria saber os apellidos. Para mirar no registro civil, o mellor. E que eran de Masaricos. Eran de Masaricos, correcto. E, diti, por favor, diti como se chama o noivo da despedida de solteiro que había na Guadalupe. Creo que me pareceu o mellor nombre. É un nombre imbatible. É o máis completo que hai. O rapaz chamábase... Decimos un cada un. Vale. O rapaz chamábase Benigno. Kevin Benigno. É que é como se lle deixaran escoller o primeiro nombre ao irmán pequeno. No, o irmán pequeno imposible. Somos rapaz sin nombre hasta os 8 anos. Hasta que nasce o teu irmán, non che poñemos nombre. Chamábanlle, vente. Chamábanlle vente comer, vente á leña, vente pa escola. No, o primeiro nombre puxa... É o nombre de can, vente. Vente. Si, unha vez na playa vinha uns que chamaban ao can Perra. Entón estaban, Perra, ven! Hostia, e claro, Te lo juro. ti vas seguido. Que crees? Que pasa? Pois é como se lle puxera o nombre de Kevin o irmán, sabes, un rapaz pequeno e Benigno os avós, non? Sí. Porque senón non ten explicación. Creo que o que quixeron facer é que esa persona fora... Futbolista. No. Non hai un que se chama así rarísimo, ahora. No. Así, un nombre moi latino. William José. William José. Gustamos moito a ti e máis a Amancio Ortega. Ese día a mí non. Pois chámase Kevin Benigno. Eu creo que é moi completo. Porque ti tens que ir comprar un cucho
E, hola, son Benigno, veño aquí tal, compra o cucho e tal. E despois, á salida, dis, hostia, como me apetece un porro? E vas comprar un pouco de costo e vai Kevin. Claro. O sea, é o nombre perfecto. Kevin José. Que ademais estou fijando que é como o nombre dun cáncer. Que ten o teu home? Kevin Benigno. Non hai problema porque é Benigno. Pois, nada, que había a despedida de solteiro. Pero antes de nada, que un saludo para Kevin Benigno. Sí, pero quero dicir, non basta con un saúdo, hai que falar un pouco sobre eles. É verdad, Kevin, estás a tempo. Benigno, enhoraboa, porque, claro, hai a dualidade. Podemos contar a noiva que é o que estaban facendo. É verdad. Non. Porque xa viñestes a saludar e ibades vestidos en plan, mirádenos. Pues, sí, miramos. Pois a ver, a noiva quero lle dicir que pode estar tranquila porque iban vestido con camisa hawaiana, non hai forma de que poidas ligar indo con camisa hawaiana, e ainda por riba levaba aquí unha pañueleta, non, de que? De Sailor Moon, unha cousa así. Vamos a ver, vamos contar todo. Eu iba un pouco perjudicado. Sí. Iba tan perjudicado que collinos a todos e pregunteilles por que ese vai distinto? Non é despedida de solteiro, preguntei por que ese vai vestido distinto? Non, digo eu creo que é unha despedida e é o novio. É ti, non, será o porteiro. Bueno, eu que sei, non mezcledes. Pois eso, que a novia que este tranquila, non? Quero dicir, é imposible. Por venir, sí. É imposible. E aparte, estaban un pouquísimo borracho, pois para ser de Mazaricos non beberan nada. No. Quero dicir, para chamarse Kevin Benigno, estaba bastante tranquilo. Sí. Mulleres non había. Gigolós tampouco. Pode estar tranquilísimo. Andaba por ali. Bueno, eso sí. Son gigoló. Entonces, nada. Unha cousa que é verdade, que se me está ocurrindo. Molaba moito que nos invitaran á boda. No. Pero sin ter que dar regalo. No. Vale, pois non. Como vamos ir a unha boda de Mazaricos? Pero que fajan en Chicolí, non pois? Sabes o que come o que bebe esa xente? Salimos rodando e estou paus. A ver, que nos inviten a unha boda. Que algo nos invitan a unha boda, pero non damos regalo. Son de Mazaricos, entre plata e plata fanche beber un vaso de leite. Bueno, se alguén nos quer invitar a unha boda a disfrutar da vida, que avise, vale. Outra cousa, últimamente hai xente con pintas moi raras. Eu prefiero ir a comunións que só ir a Infantilandia. Queres ir traballar, hinchar colchonetas ou... Hostia, pero un motor mecánico, non. Que te digo? Alguén follou nunha colchoneta, eso contamos o ano pasado. Ai, sí, mandounos unha rapaza... Non, que se emborrachou e acabou na colchoneta. Sí, que non andaba... Os xente os amigos non encontraban. E estaba dentro da colchoneta. Pois se alguén follou nunha colchoneta en Chambre, que o... Ten que dar o rebote. Continúa, por favor. Corramos un estúpido velo. Vale, dixíache que hai xente últimamente con pintas moi raras. Vai. Está a beber e cae tudo por riba, por favor. Hai xente con pintas moi raras. Eu non sei, tío, a quen vai a ver que... De quen será a culpa? De que a xente teña pintas raras. Joder, vexo xente cos pelos así moi raros, unhas van andando pola calle e van así dejolados de todo, con as roupas así extrañísimas. Hai un apocalipsis zombie, non me di cuenta. Non, eu creo que é culpa de Mancio Ortega. Vai haber que empezar a pedir responsabilidades, non? Non sei. A Mancio Ortega esta vez o vou, dijo. Estarme... Non xe estou entendendo nada. Que me queres dicir? Que a xente vai mal vestida pola calle? Que a xente vai vestida e con uns pelos e con unhas tal, que parece... Pero que culpa ten a Mancio Ortega dos pelos? Joder, que pon fotos no Zara, na web do Zara, e a xente di, ai, mira, se os modelos van así, eu tamén. Non. É culpa da Mancio Ortega. É culpa da Mancio Ortega. Isto podes considerar atentado terrorista. Hai que aplicar a lei máis fuerte que hai. Entón, se me chega un fillo agora á casa, mal vestido, vou levar a Guardia Civil, enseño e mira o que fixo a Mancio Ortega co meu. Hai que denunciar a Mancio Ortega, porque a xente está andando con unhas pintas por aí. E sobre todo que se poñen así, en plan... Como se tuviera problemas de espalda, ao mellor. Claro, e sí, tal... Non sei. Bueno, hai que empezar a mirar por ese tema. Quedas ti pendiente? Quedo, en principio, no. Vale, ti que máis fixestes, lo? Tiña que fazer máis cousas. Parece pouco. Coño, foche ver o fútbol. Isto é souseña, eu foche no fútbol. Derrotei nunha batalla, non foi a fútbol. A que fostes? Onde fostes?
Dilo. No, Dilo. xa levo moitas. Foi ver o Deportivo. Un Velo Deportivo con 2 aficionados do Deportivo e un do Celta. Hombre, que bonito. Íbamos, eu neutral, 2 do Deportivo e un do Celta. Anda, que bonito, ¿no? E chegamos todos á mesma conclusión. A que non sabes cal é. Non adivinas jamás. A mesma conclusión. Que son moi caras as entradas para o espectáculo que é. Non, pero estaba todo o mundo convencido de que era barato. Son caras as entradas que hai para ir ver algunha orquesta. E recordemos que son gratis. Entón, cal é a conclusión? Que o Deportivo este ano sí. Este ano sí? Este ano ten un equipo. Boa. O Deportivo este ano eu vi fantástico. Xoja Kevin Benigno, a mellor. De extremo dereito. Este ano o Deportivo é a miña apuesta. Este ano o Deportivo sí. A ver, por eso teño aquí muñeco deportivo. E me lle dar suerte con Kevin Benigno. Chamamos a Kevin Benigno. Kevin Benigno. Kevin Benigno, Kevin Benigno. Vale. Kevin Benigno. No, Ken, é o Ken Benigno. Ken Benigno, veña, Ken Benigno. Ken Benigno. Kevin Benigno. Bueno, Ken Benigno. Ken Benigno está mal. Ken Benigno. Este é Ken Benigno en honor ao rapaz da despedida do solteiro. Afinadiño. Por qué? Porque se casa. Ai, Dios mío. Os que se casan sempre son. No, afinadiño son os que se deixan. Non caralho. Ao sex chamas afinadiño. Non, a ver se unha abismo de posibilidades. Bueno, eu che dixi, que me dixeron que este muñeco se está vendendo a 70-80 euros. Que se está vendendo este muñeco, o sea, que estás vendendo ali a veces en Wallapop e nunca o mandas. No, unha persona que tamén o ten. Non lle levantes así a perna que lle está vendendo un huevo. Pois están me dicindo que se vende a 70-80 euros. Vou ter que metelo na caixa forte. Penso que teño comprado a caixa forte, o sea, xa non... Jardo chueu. Pois fese que foi un mero depor. E pasou unha cousa graciosísima. Era o cumpleaños de Lucas Pérez. Era o día do partido. É porque tes esa información. Cantaron o cumpleaños. Pois non sei. Eu estaba bebendo cerveza hasta que pasou o partido. O mellor cantaron antes e non lo vi. Era o cumpleaños de Lucas Pérez. E que pasou? Aos 30 minutos marchou expulsado. Alguén quedara para cenar. Lucas, ao mellor. Ao mellor tiñamos prisa por ducharnos e dixo ao mister que non me puxera, pero bueno, para casa. Pois mira, eu estou pensando unha cousa. Espera que, unha cousa, que está a afición do Deportivo moi mal cos árbitros. Ti como aficionado do Deportivo queres dixir algo? Pois eu diría o típico que se lle di aos árbitros. Hijo de puta, cabrón. É o que se di no fútbol. Carla Núñez, en representación de todos os deportivistas, vai a mandar unha mensaxe ao comité arbitral. Hijos de puta e cabrones. É o que aprendín no fútbol as veces que fun. Sí. No, e aquela que decía Amancio Ortega, que era moi graciosa, de árbitro, como sigas pitando así vas quedar solteiro como tú, Anai. Bueno, pois estou pensando unha cousa. Peligro. Que tal se facemos unha canción ao Deportivo? Eu aí non quero saber nada. Eu sí. Vou facer unha canción ao Deportivo. E pensei en facela co ritmo dunha canción que ten o mellor ritmo do mundo. O mellor ritmo do mundo? Sí, o máis divertida. O baile del pingüino? No. O Suá. No. O mellor ritmo? É a canción máis pejadiza do mundo. É a máis bailonga. O hino do Pepe? No. O hino do Pepe é merengue? Nah. A canción máis pejadiza, non sei cal. El combo dominicano, dale vieja vale. Ai, sí que é la mejor. Esa é la mejor. Entón, con ese ritmo vou facer unha letra al Deportivo. Vala a cantar ahora aquí en directo ou vas ir a estudio? No, vou non cantar aquí en directo. Mierda, pensei que a mellor vas a estudio e non tiña que oír eu. Teño que cantar eu como sempre eu sola, non? Bueno. É que ao non sabela... Póñome en modo Bizarrat. Bizarrat, que veña Bizarrat para cantar. Que veña Bizarrat, vale. Ou ponte en modo Beyoncé, eso como ti queres. Ai, pero para Beyoncé non teño... Ai, bueno, teño isto, un micrófono. Podes facer as dúas. Bizarrat con claro, Beyoncé. Claro, primeiro podes avisar. Vale, con... Darlle a play. Chucu. Darlle a play, porque traes a precaución de baixar un karaoke. No, vou non facer así a lo loco. Entón, con todos ustedes, Bizarrat. Vai cantar ela. Ela a protagonista e preséntase ela tamén. Porque non lle chega. Di, cantas cámaras temos? Unha, pois eu quero 3 para min. A ver, preséntame tilo. Non, ahora xa está.
Non, preséntame ti. A puerca esta vai cantar. Non, preséntame ben. Bizarrat. Bizarrap. Bizarrat? Ai, perdón, pero e que a canción de que vai? Do Deportivo? Sí. E que ten nombre a canción? Dale de por dale. Representando a... Isto que é a comarca de... De Barbanza. Casi. No, non sou do Barbanza. Bueno, pero casi. Pero gustaríamos. Dende a comarca de Queremos Ser do Barbanza, Bizarrat con su tema... Featuring Beyoncé. Joder, macho. É que dá traballo. Dá traballo, amigo, porque non deixaste facer a ti. Joder. Sempre que che deixe facer as cousas a ti vai moito mellor. A ver. Venga, como son estes que... Y ahora, en los 40, tenemos a Bizarrat con su nuevo éxito Dale de por Dale en featuring con Beyoncé. Yo. ¿Qué cando? Eu creo que ten cosas Bizarrat. Bizarrat. Chiqui. Vale. E agora quítame todo. Y ahora Beyoncé. Lluvia de estrellas. E agora son Beyoncé. ¿Cuándo va Bizarrat? É Beyoncé. Mira, pega aí. Aí vou, Hostia, vai cantar, de verdade. Coida. Que pouquísima vergüenza. E podes cantar como é de Dale Vieja Dale, porque si comparámoslas. Primeiro canta de Dale Vieja Dale, e despois canto... Dale, vieja, dale, abrime la ventana, poneme el aire, traeme una botella de soda grande, abrime tipo 12, 30... Ya, sei que non sabes facer nada. Nada, Vale, pois a dúda sería unha cousa así. E por que collo este micrófono se está desenchufado? Por artisteo. Bueno. Porque ti así, é como se estuvas agarrando unha pirola e dache más así. Vale, sería Dale de por dale, súbeme a primeira, mete penalti, tráeme unha copa de ouro grande, chámame cando ganes, non me fajas ir en balde. Está de puta madre. De puta madre. Hostia. A ver, é que pensabas que iba a ser unha puta mierda. Confiaba. Podémosla cantar outra vez. ¿Sabes? Podo cantala outra vez ou despois cortar o vídeo e poñelo outra vez e parece que cantei dúas veces e E eu non. non te teño que escoitar. Dale de por dale, Como era? dale de por dale, súbeme pa primeira, mete penalti, tráeme unha copa de... Merda, agora cantei na mal. Súbeme pa primeiro, depois xa está en primeira. O primeiro que? Ref. Bo. Si me vas a desmoronar a canción, No, perdón, vais eso. pois esa sería a canción de Deportivo e espero que se cante no próximo partido en Riazor. Riazor Blues. A que estades, monas da Virgen? Ken Benigno e Beyoncé Núñez queren que cantedes este super tema. Dale de por dale, súbeme a primeira, mete penalti, tráeme unha copa de ouro grande, chamame cando ganes, non me fajas ir en balde. Porque hai veces que vas á Coruña e vas pa nada. O Patanaseros, como me pasou a min, e ni un triste golvin. Pues Para ver unha expulsión. Esta expulsión foi unha mierda, por lo menos que lle para un puñetazo. Lucas, se te volves a expulsar, sangre. Non. Oxe, un puñetazo, cabezazo, entrada, costado, Bueno. por diante. Quero dicir unha cousa, eu tamén fixe unha conexión a un equipo. Okay. Vin que no Compostela hai un xogador que se chama Juan Parapar. Juan? Parapar. Non Para- se parece gracioso. Sí. Entón que lle cante Juan, era que non me acordo como era. Como é esta canción? Ai, viña pensando no coche e olvideime, porque se me cruzou un tonto que non me puxo o intermitente. Era... Juan Parapar, Juan Parapar, Juan Parapar, Juan Parapar, Juan Parapar, Juan Parapar, para. Joder, que nos contajan algo por inventar cancións para o fútbol. Deberían. Debería. Xunta, a que andas? Hostia, para que das subvencións para cambiar as ventanas? Ventanas xa temos, non temos caldios para xuntar. E ademais é moi bonito, porque tú é de Panorama é miño como dominicano. Sí. Ahora temos que facer unha pau Vamos a celta. fazer o noso choque. Temos que facer... Ah, ves, peor. Ahora temos que coller unha da París de Noia e facer ao Celta. Vale, que canción? O baile do pingüino. El baile do Salsoa. No, pensei en unha... El baile do pingüino, sempre. El baile do pingüino, se baila así. Vale, e a do Celta como pode ser? E a como aspas? Igual é mellor pensalo para a semana que Vale, para a semana pensamos unha pau Celta, veña. É que eu só me sei a boa. Bueno, claro, que no Celta ahora é moito guapo,
Hai que meterse aí. Facemos para a El semana... baile de los guapos, se baila así, se baila así, se baila Facemos así. para a semana especial Celta de Vigo, facemos aquele xogo das bebidas aos xogadores do Celta. Vale. E depois a canción para o Celta. Bueno, veremos. E, por favor, que me leve alguén a Balaídos, que non teño con quen ir. Vale, eu non. Non yo sei. Vale, pois agora vamos a falar de cousas que pasaron este verano. Vale, porque no programa anterior falamos de cousas que nos pasaron a nós, entón agora vamos a ver que lle pasou aos famosos. De hecho, tú unha hostia aí que a mesa, tal vez. Sí. Preguntaba ya a mesa. A ti non me importa. Entón, vouche contar así un pouco por riba que cousas fixeron os famosos, vale? Que cousas foron noticia. Vale. Primeiro de todo, No verán ou esta semana? no verán. No verán, vale. No verán foi noticia Brad Pitt por comer patacas fritas. Serían de Coristango, porque dices... Entonces eu son Brad Pitt, porque non como outra cousa máis que patacas Non, fritas. carallo, gusta xa pataca frita. Dios, a pataca frita, a pataca cocida, a pataca Digo mucho frita. as patacas. O teu Frita. top, non, o teu top. Como ten que levar a pataca para ser o mejor que hai. Que ten que levar? Que raxo? Que ten que levar? Que lle botas as patacas para que sean o mellor que existe. A coño, salsa de churrasco. Claro, se non é unha normalada comer patacas, pero eso xa se dá por obvio. Temos que facer aquí, é que sabes o que pasa? Que faltan os medios. A mí o que máis me gustaría facer é a competición de cal é a mellor salsa de churrasco de Galicia. Guacha. E que nos mandaran as señoras e facemos unha fritada de patacas fritas. É que se deixen da festa do pimento, da festa do percebe, da festa da nécora, da A festa... festa da pataca frita con salsa de churrasco. Eso! Xunta! A que andas Feijón, me cago en Dios. Non, Feijón... Non é Feijóo. Anda outras movidas, ora... Ahora creo que nos puxeron a Pablo Motos. Triste, pero como viña Will Smith. Flipamos. De concejar de cultura. Non, hombre, de defensa. Pois justame eso. A festa gastronómica da pataca con salsa de churrasco. Sin churrasco, acordadevos. Non, eso da igual, o churrasco come Churrasco que como no outro lado. Sí, queremos... Buah. Flipa, Buah. Ración, que tú vas a ver. É a mellor idea que tú haches nunca, tío. Pois eso. Gracias Brad Pitt por levarnos a ter esta idea. Ahora teño a de comer patacas fritas con salsa de churrasco. Eu a comer va Brad Pitt. Non me apetece outra cousa. É que ademais está guapísimo, porque o rollo é que comía as patacas como moi... Ah, la envié yo sal por fora así. Unha cosa. Non como a min, que eu collo un pataca fría e fajo... No, Brad Pitt fai no máis... Digo, unha patica e unha mancha seguido, para así. Brad Pitt está máis guapo. O sea, ano que pasa, ano que está máis guapo. Home, sí, Pasa yo mismo jallos. É verdad. Sí. Eu teño uns amigos que sempre me din o Brad Pitt ten a mesma edade que meu pai. E dixo eu, pois a Brad Pitt me lo zumbaba e a teu pai non, como é o tema? A vida é moi caprichosa. Sí. Vale, outra cousa que se fixo moi viral. Mario Casas bailando co seu irmán. Hostia, pero rollo de enrollaron só. No, bailando, rollo... A ver, eles creo que din que era bachata ou salsa ou algo así. Estaban... Mario Casas e o irmán abarradiños os dos. No. Tremenda prialbaban. Individual. A nivel individual. Esta xe... Bailaban baile latino. É que son demasiado hombres como para bailar juntos. Claro. Entón bailan, pero por A separado. testosterona impide acercarse a máis de 2 metros. Escoitas. Claro. Entón... Hostia, hai festa, me cagas. Coitaches as bombas. É que xa se ouso na miña cabeza. A ver, jijijaja ou... Que? A guerra de Ucrania está pillando unha magnitud. Mario Casas é o irmán. Pero bailaron latino soltos. Sí, bailaron baile de bailar a jarra. Pode ser máis guarro que bailar baile latino soltos. É que, cóllate a ver máis xa que a bailar, non me quero checar hasta nada. Non. Ou unha hembra que haxe por aí, pero non baile solo, aí que guarreando en plan... Soy el tercer Casas. Queres te poñer de pé e imitas o baile dos Casas? Soy... Mario, como son? Mario Casas? E Óscar Casas. Óscar Casas e el Carcasas. Pois a xente comparteu no moito, en plan, buah, me los follaba, non sei. Mira, é así, vou dicir todo, así, eu son moi guarra. É verdade. Pero xusto estes dous firulais non é unha cousa que teñenme desbloqueada a hormona del folleteo, non, o sea, non me vai. Como? Teñenme desbloqueada? Bueno, bloqueada, sabes? Teño bloqueada te teñen en Instagram.
A hormona do folleteo bloqueaseme cos irmáns Casas. É como... Ti vas así pola calle e velos e vas... Se te cierra el... Como lle podemos chamar? A perrecha sin ser así feo. Cona. Cerras e chut Hyundai. É bo eufemismo Hyundai. O Hyundai. Como Hyundai. Non me toca o Hyundai. Pois a mí fixo moita gracia deste vídeo que se fixo moi viral, en plan, ai, asumío menos papaba, non sei que ricos están, non sei que, non sei cuánto. Pero ti eses dous velos nunha verbena e son os tiruliros do pueblo. Os? Tiruliros. Que é tiroliro? O tiruliro é... Non sabes o que é un tiruliro? Non. O tiruliro é o tonto do pueblo que vai cos pantalóns aquí arriba e que está borracho sempre. Ah, o borracho. Bueno, pero non ten por que estar borracho sempre. O tiruliro, joder, tiruliro. Este que xa se pasou tanto que non diferencia se está sereno ou borracho. Un pouco, sí. Vale. Pois... E que vai vestido, xa sei quen é o tiroliro, este que vai vestido que antes chamaba a atención e agora parece que é un de 20 anos. Que levan este chando dos 90, eu xa non sei, antes dixías, vai borracho do pueblo, ahora dixes, vai, que pasa, José Ramón, que tal, fuches ao fútbol? Pois amigos e irmáns Casas recordan un pouco ao tiroliro do pueblo ou tamén aos teus amigos solteiros facendo TikToks ou a cando o teu cuñado se anota a clases de baile latino, sabes? Que de repente se pon diante da orquesta e ten que bailar si ou si, como non fai falta bailar porque vai a esa clases de baile latino non tens que bailar en todos lados. Sabes, esta xente que vai a clases de baile latino é moi dada, sona un pouco de música e a bailar, pero a bailar diante de todo o mundo é como, a ver. É como gastei os cartos ao servazo. Sabes, é como se eu vou a tiro con arco e de repente poñeme no medio do campo da festa. Joder, que música ten... a Guardia Civil e párate. Por favor, Guardia Civil, isto igual. Música temos todos. Ti podes estar en tu puta casa, poñer música e bailar, non vai falta que esperes a que haxa 200 persoas para que te vexen. Vergonza. Hembras na casa. Eu só lle pido, por favor, a xente que sabe bailar, que, joder, que mola e que bailen e que fagan lo que quieran. Pero cando collades a unha rapaza, por favor, que va a acabar nun jomite. Porque lle pegades unhas voltas. Eu teño visto as rapazas agarradas así na barra, que che pasa? Bailei con Moncho. E agora mesmo... non me entra nada. Sí, tal cual. Recordade, se estás mareadas, tedes que cheirar un churro. De chocolate. Que dices? Ti se estás mareado nunha festa, compras un churro e cheiras. E vomitas xa de todo. Pero quítache o mareo. Sí. Sí. Bueno, despois Ou poñer unha garrapiñada en cada venta do nariz. Despois deste super consejito, dirás ti, só me vas falar de guapos? Dimo. É que xa acabamos con ser máis casas. A non ser que queres dicir algo máis, pero... Que me parece que si eses dous fulanos fixeran ese baile, en vez de ser nunha mansión ao lado da piscina, diante do palco da orquesta, rese todo o pueblo deles. E diría, os casas están ben. Son, como diminuais, son 100%. Brad Pitt, Mario Casas, Óscar Casas, só vas falar de guapos. No, vou falar de Albert Rivera agora. Só non quería faltar de Albert Rivera. Porque Albert Rivera foi viral tamén, non sei se biches, porque se leu na portada dunha revista do Corazón que a súa nova moza, están na... E que lle pasou a vella? Voucho representar. Que bella. A moza vella. A Malú. Ai, conto chora. Estamos salindo con Malú. Ese foi un drama, Ese foi outro drama. Conto choro. Véñensemos acontecimientos á cabeza que isto non sei que facer con eles. Pois mira, resulta que Albert Rivera separouse de Malú, ou Malú, creo que Malú dele. Eu creo que Malú dele. Entón agora ten unha moza, porque agora, bueno, xa que é bastante máis xoven que el, porque é o que lle pasa a todos estes que sempre queren coller chavalas pintar menos que el. A mí eso parece me ben. Puxose de moda en internet, pero... Está ben, porque son xente de 50 anos que ten a cabeza dun de 20, entonces... Pois Albert Rivera ten unha moza e hai unha foto moi viral na que están metidos no mar, dalle auga polo pescozo. Ele está como dando así o cuello moito para atrás e ela está chupando unha orella por detrás. O que non teremos vendo dar mans. Entón fixose moi viral para memes e todo. Entón, claro. Entonces, podemos decir que Albert Rivera sigue con el agua hasta el cuello. Quero dicir que Albert Rivera foi noticia porque porque foi por estar no mar, non. Albert Rivera foi noticia porque unha chavala lle comeu a orella. Brad Pitt foi noticia por comer patacas fritas.
Mario Casas foi noticia por estar bailando. Igual somos poquito exigentes, non, cos famosos neste país. Non te parece? É como todo moi... A verdade é que se eres famoso da igual o que fagas. Que se despois ti para salir no periódico, escala el Himalaya, no oxígeno para tal e... Mario Casas bailou. Pero bailou ben. Ah, non, bailou. Chama moita atención, Pero bueno, non sei. Bueno, Brad Pitt comeu patatas fritas. Eu quedome con el. Entre bailar o guarro e que che coma a orella na piscina, eu prefiro comer patatas fritas. Eu tamén. Si, Con Brad Pitt, mellor. Que estaba facendo Brad Pitt para comer patatas fritas? Estaba vendo un partido de tenis ou algo así. Non sei, que estaba vendo algo Porque así. desde que paran o partido de tenis porque Brad Pitt está... É que prácticamente, eu creo que era unha cousa así, sabes? Bueno, agora vamos falar dos temas que me gustan a mí. Dramitas. Bueno, empieza. A ver, que che pasou? Este verán descubreuse que Rosalía e Raúl Alejandro se separaron, xa non se van casar, deixáronse. Eu teño que empezar teño que poñer internet na casa. Raúl Alejandro. Espera, Raúl no, Raúl. Raúl Alejandro, sí. Raúl, como se di? Raúl, non que sei. Preguntou a mí como se pronuncia algo. Sí, claro. Que eu digo descanso en vez de descanser. Que discoita en vez de escoita. Claro. Entón, a xente orando se preguntar moito en plan, ai, como estará Rosalía, non sei que. Eu, Rosalía... outra Rosalía. Rosalía eu non sei como está. Pero sí que sei como está Raúl Alejandro. Porque fixen uso dos estudios de xornalismo que non teño para investigar. E sabes como sei que como está Raúl Alejandro? Por unha foto que ti non biches e che vou enseñar ahora mesmo. Porque podría che describir, pero prefiro enseñarche. Mentras a buscas, eu sin ser eu ingeniero, non tens que buscar. Teño aquí, tense que abrir, porque o internet vai un pouco lento. Sin ser eu ingeniero agrónomo, eu creo que Raúl Alejandro está deitado. Non, moito mellor, está bastante mellor. Porque fixo moitísima gracia esta foto, sabes? Que se preguntan, ai, como estará Rosalía, como estará Raúl Alejandro? Pois digo, cheo, como está Raúl Alejandro. Mira esta foto, por favor. Vamos a pasar ahora por línea interna. Para yo. Ese modelo fai 2 anos que non se vende. Con sujetador en las manos. Eu quédame co pantaloncito de cuero apretado para que se vea absolutamente todo. O sea, está cun pantalón de cuero, cun suxeitador na man e sudando. Bueno, de momento non se pode decir que este pasando moi mal, non? Como estás levando a rotura? Pouco. Levaba a pañoleta de Maluma. Está ben. E cando te posa algo que ten Maluma, significa que lo único que te interesa ahora mismo es el coito. Ni buenos días ni buenas tardes, para adelante, bumba. Quedamos a tomar un café, si a capirola dentro, sí. Un Raúl Alejandro vai ahora mismo nesa actitud. Cuidado cruzarse con Raúl Alejandro, que te sulfata menos de nada. Sabes a mí de que me ten pinta de Raúl Alejandro? Que mellor é un tipo 10, Pero a mí ten moi pinta de ser o típico fulano que meteche fichas a ti. Mételle fichas a túa mellor amiga, non lle facedes caso por gilipollas e di, é que teñen mozo. E é como, non é que teñamos mozura, é que eres tonto perdido, o Raúl, sabes? Ten pinta de ser ese tipo de persona. Eu creo que ahora mismo... Que lle bota a culpa a factores externos, nunca a que é subnormal. Sí. Non sei, que despois eu creo que Raúl Alejandro ahora mismo está como unha máquina de coser. Como? Raúl Alejandro está follando tanto ahora mismo que cos seus preservativos podemos tapar as fresas. Da cantidad de plástico que está facendo ese home. Raúl Alejandro está follando tanto que entra na súa habitación e cheira de rape. Sabes, como queimada. Sí. Está, en vez de beber Red Bull, está bebendo gasolina directamente para poder follar máis. Sabes que hai xente que se droga con lejía? Se droga con lejía. Eu escoitei. Se drogan con lejía. Eu non sei como farán. Hai unha cousa que se chama pegarle a lejía, que é como droga en concreto. A ver se é iso. No, eu non sei onde vin. É de onde buscar. Home, eu Se alguén se droga con lejía, eu sei que, por exemplo, cando traballaba e había que botar produtos químicos, tiña que ser aireado porque senón podías te desmayar, pero non o consideraría drogarse. Bueno. Veges que bonito que dixen cando traballaba, porque sí, porque ahora non considero traballar. Bueno, que é unha cousa que me jodeu moito. Okay. Que toda a xente que volveu na radio, na televisión e tal, empezaron a decir aí o 1 de septiembre:
ai, que volvemos a traballar, ai, que duro se está facendo a volta a traballar. E estaba a miña nai na casa que non tuvo verán, vacacións en todo o verán, dicindo, hijos de puta, levades 2 meses na casa, me cago en Dios, por lo menos está de calaos, hostia. Pois sí, nós somos bajos pero todo o ano. Claro. Bueno, a nosa amiga Shakira. Shakira que nos arriba Raúl Alejandro. Shakira que nos arriba Raúl Alejandro que a pon enriba do galiñeiro. Pois quería che contar que Shakira fixeron unha canción que se chama Copa Vacía ou algo así como... Bueno, que empeza a dir, pica hijo de puta, pica... No, o sea, que é moi... O sea, eu, ainda que pode falar ao mellor algo de desamor e tal, eu creo que é na línea habitual das cancións, estas románticas. Pero creo que hai unha referencia moi sutil a Piqué, que a xente non se percatou. Porque cando se grabou o videoclip, Shakira nese videoclip fai de sirena e grava como nun basurelo ou algo así. Bueno, que esa non é... Pero había unhas imaxes que non aparecen no videoclip que colgou ela despois no seu Instagram de tomas falsas, e no basurero a Shakira apareceulle unha rata. Dime ti se eso non é unha referencia a un ex. Esa é unha referencia, vamos. Apareceu-me Piqué no medio da canción. A ver. Só que é moi sutil, é moi... hai que ter a mente moi aberta para darse conta desas cousas. Sí, dunha rata. Dunha rata. Eu creo... Queres que volva a Bizarrapt? Bizarrapt, como afectado, como rata. Shakira vai empezar, como siga así, vai empezar a conseguir algo moi difícil, que pensei que nunca pasaría. Que me caia ben Piqué. Shakira, no, pero isto é unha cousa miña de simbolismo que creo eu que... No. Porque se aparece unha rata, haberá unha referencia máis clara de facer referencia a un ex que aparezca unha rata. No? Shakira, por favor, xa está. Deixo. É dicir, é su normal. Sabíamoslo todos menos ti. Entonces ahora non te botes las manos al cielo. Espabilaras, hostia. Veña, xa está. No, Shakira é la mejor. Fai cancións máis de antes. Pero os de antes estaban falando de desamor e cousas así. Ciega sorda muda, plasta testaruda... bueno, podes dicir unha cousa, ela avisou, Soy ciega tonta sordomuda, plasta e testaruda. Plasta e testaruda. Plasta, non di plasta. Di plasta. Pois plasta. Plasta e testaruda. Pois plasta. Non di plasta e testaruda. Pois levo cantando mal os canales de 20 anos. Si que di plasta e testaruda. Na, Piqué, ti tamén tes culpa, mona de virgen. Plasta e testaruda. Pois di plasta. Ciega, tonta, sordo, muda, plasta e testaruda. Tonta, ciega, sordo... É que hai que cantar inteira para saber o que di. Torpe, ciega, sordo, muda, torpe, traste... Plasta. Traste e testaruda, traste. Trastamuda, como eres trastamuda? É traste, joder. Plasta. Poñede aquí abaixo. Dixe que está en plasta, sí, porque non sabes buscar en internet. Mira, non teño mans. Que me preguntabas por Malú. Malú, vou che dicir unha cousa, Malú é a nova Shakira. Sabes por qué? Porque agora... Non as caderas, Malú. No, deixouse con Albert Rivera e está lle dedicando cancións. Ostras. Que pasa que non se entrou ninguén. Claro, porque Albert Rivera, a verdade que... Malú tampouco. No. Pero bueno, quero che dicir... Entón, mandoulle indirectitas, vou che dicir algunhas frases da canción, vale? Na escoitei, só la busquei por escrito. Entón non che podo cantar. Con quen fixo a colaboración? Malú? Ai, creo que con Pablo Alborán. Hostia. Pablo Alborán é meter mierda a Albert Rivera. Pablo. Porque di que a canción é moi sutil, non é como Shakira que di que te salpique, no. Di, yo te levanté y eso no lo sabe nadie. Despois outra. No entiendo por qué me siento tan sola cuando estoy contigo. É moito máis poeta, ela. Dices que me quieres cuando ves el precipicio. Ay, pues sí que vas a decir cuando ves el precio. Rollo, ay, cariño, te quiero, me compras esto. Un extraño que pasea por mi casa. Hostia. Non creo que se refiera a un ladrón, Eu creo que este é dos cachondos que se está zumbando. Ahora despois de que deixo, un extraño pasea por mi casa. Y me gusta. A ver, lema a primeira. Yo te levanté y eso no lo sabe nadie. Será metafórico de que ti estabas moi mal e eu levanteite? Que estaba a vomitar disso. Pode ser tamén que estuvera Albert Rivera a vomitar e a non ter que levantalo. Ou referirase a... Non entendo. Arriba. Que non se lle levantaba Albert Rivera, dis. Insinúas
que presuntamente Albert Rivera non se levantaba. Malú está dicindo, ti eras un impotente de mierda e esta tremenda hembra te puso a funcionar. E ahora andas con unha de 20, porque ese é o que fan. Claro. Collen a unha que os adiestra e lle enseña a follar. E despois vanse con outra e xa van aprendidos. E eso é unha putada. E van a de 20 e dille, mira como sei. Sí, no, aprendeuche Malú. Malú, aparte Malú é jaquetona, Malú ponte a andar. Malú tengo pinta, tengo mala hostia. Malú, con Malú non vexas catado para levantar, No. Malú, cal era a seguinte frase? No entiendo por qué me siento tan sola cuando estoy contigo. Bueno, eso é un matrimonio convencional. No, eu creo que está dicindo, eres tonto perdido, non tens conversación. E despois dices que me quieres cuando es el precipicio, que xa comentamos. Ah, esa foi de fomos a Fociño de Porco e non xe puxei de milagre. Nin mal en plan, me cago en Dios, como puxo e aquí non... E el extraño que posee por mi casa. Depois había moitas máis, pero non lle dediquei máis tempo. Ah, non fixen unha canción con 4 frases? Non. Non son... Eu facendo a canción ao deportivo. Pois si, claro, a mí gustaba moito máis que Malú fixera unha canción como dis ti, con frases máis directas. Claro. Sabes, rollo Paquita del barrio. Sí. É como é rato de dos patas. Tiña que facer unha canción Albert Rivera Malú que dixera non quixeches ser vicepresidente do gobierno porque pensaches que iba a ganar e agora tens que traballar, hai que ser tonto. E Malú, eso non rima, pero joder. Pues nada, que... Sabes a de Albert Rivera de que contrataron nun bufete de abogados? Sí. E pensar por que votaron? Votaron. Sí. Ay, se le viene el mundo encima. ¿Por qué? No, pero xa foi fai tempo. Sabes por que votaron? ¿Por qué? Porque nin iba. O hijo de puta non era capaz de pagar a agua. Por lo menos que faga como a ti, vai, jomita e esas cosas, vai de resaca, pero... Pero para jomitar no traballo hai que ir traballar. E chavales, nunca se falta de traballar. Jamás. A ver que non te apetece moito, non te apetece moito. Podes pedir unha baixa por non apetecerche? Sí, conozco moitos que o fan. Vale, vouche contar outra cousa. Isto xa é puro gag meu, puro chiste meu, sabes? Porque canto tempo levamos? Ui, non sei se xa lo outro día. Non, vamos facer outro. Vale, ocorreuseme ahora unha cousa. Que a Trump detuveron este verán. A trampa me si pode. Se non, se detuveron, é a trampa me si pode. Era o mellor chiste do que a primeira, depois explicaba, xa non. Trump. Trampa me si pode. Donald. E non é el pato. Donald Trump. Ronald McDonald. Donald Trump. Donald Trump, hijo de lo naranja. O naranxo, o Dorito. Detiveron a policía, porque é unha cousa que se leva moito nos Estados Unidos, que a xente que se presenta para o gobierno deteñan, e fixo unha foto policial que xa fixo a adrede para despois el facer merchandising e vender as Como cousas. se entere Feijó, mañán rompe unha farola a ver se pilla. Entón, ocurríaseme que fixéramos a nosa foto policial. Porque el fixo así unha cousa. A nosa mugshot. Chamase así? Sí. Vale, pois a muxo. Muxo. Muxir. Muxo Bueno. é o que é no puerto. Sí, Muxo. nos ríos. Conta que me xache na ría. De quen? Bueno, entón... Como que non falamos da Guadalupe? Falamos da despedida e de que 20 kilos, que máis querías falar? Levamos tanto tempo aquí que hoxe se me olvidou, xa non sei o que falar. Bueno, pois dicía de facer a foto de Trump, que che parece? Vale. Pero dixo agora. Agora, non, facer agora unha, sabes, unha cara e tal, de como farías a túa foto policial. Si me deteñen, que cara poñería? Non sei que é o que non entendes de representar unha foto policial como de Trump. Pensei que íbamos coller e baixar o fondo que tal, e facer un cartelito e tal. Xa me parecía moita cousa. Non, vamos a facer aquí, así, a lo Vale, loco. adelante. Non, fai tú primeiro. Vale, como salirías nunha foto policial? Porque en algún momento imos ir presos e hai que estar preparados e, mira, xa non lle facemos pasar traballo á policía. Sí. Que fagan unha captura do vídeo e... E listo. Listo, claro. A ver, como pode ser? A mí gustaría salir de brazos cruzados, por exemplo. De brazos cruzados, xa, para que non che manden pesar nada, non? En plan malota, sabes? Creo que non vai para ser guapa. Creo que tens que... non? Non, creo que tens que ver. Vale, pois, hai que poñer cara de mala hostia, non?
Eu aparto-me. Non me quedo apartado. Cando esteas. Así. Espera que non che vixo, ponte outra vez. Así seguro que te suelta. Verdad? Di, ve, fora. O Ahora fai ti a túa. pa conxo. Eu poñeríame así. Que danche un cartelito, non? Eu vería así. Así non vendes merchandising. Pero igual me deixan fora por dar pena. O rapaz, seguro que non foi o do doble asesinato. Bueno, pois... Que te parece se deixamos aquí este programa? Así sempre, así. Sí, non? Bueno, Veña, vos vou cubate, todo. rellenámoslo ahora, vale. Tiña cosas que contar, porque dan para a semana. Contámonos para a semana? A ver se teño algo... Espera, déxame revisar. Bueno, pois cando acabes de revisar, se queres... Venga, deixame para a semana, veña. Che? Veña. Pois nada, isto foi todo. Como era que despedía isto? Por min xa estaría. Vou dixer chausilles, que a semana pasada non me dixer chausilles. Pero vai que facer un choque. Si, xo sei, pero por min xa estaría chausilles e choque. Hostia, así Hostia, isto é como isto é como la serie G, nunca sabes que paso vai antes e que despois. Entón, por min xa estaría. Chausilles. Joder. Hostia. É difícil isto, A ver, Conan. Eres torda de todo. Aí está. Si esperas ti arriba non vale. Bueno, e seguiremos mejorando.